Hola, estamos eh, comenzando o estudo do corazón. Dentro da unidade de 4, como vedes neste vídeo, temos de, de fondo de pantalla e eh, o fondo do vosso libro, entón temos eh, o aparello circulatorio e escritor. Na, neste pequeno vídeo que vamos a facer é repasar a estructura do corazón. Entón, o primeiro eh, que vos poñades todos, pois na página 68 do libro de terceiro da ESO, E aquí podemos ver a estructura do corazón. O que pasa é que é un pouco complicada nun primeiro momento. Entón vamos facer pois unha especie de trucos que nos axuden a estudiar mellor a estructura do corazón. Como vedes, fixen un zoom onde podemos ver como é o corazón de verdad. Bueno, primeiro, que temos que desterrar a idea que, que facemos cando facemos un debuxo de corazón dos enamorados. Esa non é a forma do noso corazón. O noso corazón asemellase moito a forma dun puño, como vedes aí no debuxo. Entón, o primeiro é que temos que ter eh, clara a forma. E outra cousa, mirade no libro, mirade na pantalla, porque en todas as imaxes, eh, cando escribo no encerado, o primeiro que, que vos tedes que fixar é que o corazón do libro está mirando para vos. Entonces eh as partes da lateralidade son inversas, é dicir, eu levanto a miña man dereita e vos estades escribindo coa dereita, e sin embargo, que estades vendo no libro é ao revés. Eh aquí este corazón, imixinádevos que está mm, separado en dúas mitades que non se mezclan, e que no teu libro ou na tua libreta sería a parte dereita, non o no libro é a parte esquerda. Porque está mirando para vos. Sería un corazón que tendes de diante, en frente de vos. Entonces, no libro, é o primeiro. E o corazón ten dúas mitades. A metade que vos vedes, a dereita do libro non o é, é a parte esquerda do corazón, porque está mirando para nós. E ao revés, esta parte de aquí que estou inalando agora, sería a parte dereita. Entonces, eso é o primeiro que temos que ter en conta cando a profesora escribe no encerado as partes do corazón, van estar ao revés de vos. Cando vemos o libro, o mesmo. Bueno, unha vez que estamos eh, vendo isto, pois xa nos damos conta de que cando eu explique, non estou equivocándome, senón que o corazón está mirando para ti. Entón, segundo isto, eh, temos o órgano dividido en dúas mitades. Esta de aquí sería a mitad de esquerda, Esta de aquí sería a mitad de dereita. O corazón ten catro cavidades que se chaman aurículas e ventrículos. Bueno, para que non vos despistedes nunca. A aurícula empeza con A. Son as que están na parte de arriba. Esto que estou sinalando ahora, esto que estou sinalando ahora, serían as aurículas. E os ventrículos están na parte de abaixo do corazón. Entón, temos catro cavidades, dúas aurículas, que son as superiores, e dous ventrículos, que son as cavidades inferiores. O corazón está dividido en dúas mitades, vale? Outra cousa que vos vou a decir ahora. Na parte esquerda do corazón, que sería esta parte de aquí, que está mirando para nós, circula o sangue que leva o xixen. Mentre que na parte dereita, que sería a parte contraria que está mirando para nós, Circula o sangre con dióxido de carbón. Entonces repito, temos un corazón que ten dúas mitades ben diferenciadas, e a mitad de esquerda e a mitad de dereita. Resulta que o sangre por dentro non se comunica, pero sí se comunica as cavidades superiores casi inferiores. Temos catro cavidades no corazón, as aurículas que están na parte de arriba e os ventrículos que están na parte de abaixo. Vamos a ver como se chaman. Como se chaman os vasos sanguíneos que van ao corazón e que saen do corazón. Para que nunca vos confundades o que vai ao corazón, empieza por V, van ao corazón as veas. As veas van a ser os vasos sanguíneos que entran no corazón. Entonces van a estar sinaladas por aquí, veas pulmonares e tamén veas cavas. Xa vos explicarei en que, en que parte entran de cada parte do corazón, as veas. Pero entran sempre as aurículas, as veas pulmonares e as veas cavas. Que ensae do corazón as arterias, sempre van a sair as arterias. Entón, eh, volvemos a repasar, temos o órgano máis importante do aparello circulatorio e do corazón. O corazón ten dúas mitades, as dúas mitades e non se comunican por dentro na parte esquerda do corazón circula o sangue con oxíxeno e na parte dereita o sangue con dióxido de carbono. Cada mitad do corazón ten dúas partes. A parte de arriba chamase aurícula e a parte de abaixo chamase ventrículo. Pero estas aurículas e estes ventrículos si se poden comunicar cunhas válvulas que vemos aquí sinaladas. Por exemplo, ahora teño o ratón por riba da válvula mitral. A válvula mitral está separando a aurícula esquerda do ventrículo esquerdo. Por outro lado do corazón, na parte dereita, vamos ter a aurícula eh, dereita que está separada do ventrículo dereito por a válvula tricúspide. Entón, xa temos as catro cavidades e as dúas válvulas, válvulas perdón, que están separando aurículas de ventrículos. Na parte eh, esquerda do corazón, a válvula mitral na parte dereita, a válvula tricúspide. Lembrade que o corazón está mirando para vos, por eso as mitades son o revés da vosa posición. Por outro lado, que leva o sangue ao corazón? O sangue entra sempre por as veas. As veas pulmonares entran a aurícula esquerda, mentras que as veas cavas entran, inda que vos as vexades así un pouco máis complicadas, vedes aquí a cava superior en color morado, que está entrando a parte dereita do corazón. E tamén hai outra vea cava inferior que entra por aquí tamén, e que entra por detrás, entra a aurícula eh, dereita. Entón, temos o sangue entra no corazón por as veas. As veas pulmonares entran a aurícula esquerda e as veas cavas a aurícula dereita. Como sale o sangue do corazón? sale por as arterias. Entón, as arterias van a salir dende os ventrículos, para a parte de abaixo. Vamos ter, nesta parte esquerda, aquí que estou sinalando, isto sería aurícula, e esta parte de aquí abaixo sería o ventrículo. E por aí, inda que sale así un pouco por detrás, sale a arteria aorta, sale para arriba, que sería a que temos aí en color vermello. Sale do ventrículo que tendes aí o ventículo esquerdo e sube esa, esa arteria horta para ir a todas partes do corpo. Sin embargo, na parte dereita do corazón vamos ter o ventrículo dereito e sale a arteria pulmonar. Toda esta estructura que tendes do corazón e que fixe un zoom o vades saber con máis calma no vosso libro e vades a ler o que, que, vos estou explicando. entonces ahora, por exemplo, tendes unha visión máis eh, lonxana no vídeo da estructura do corazón. Sei que é un pouco complicado, eu vos eh, fixen no encerado eh, unha parte moito máis simple para que entendades as catro ideas básicas que vos vou a repetir agora. Son pequenos trucos que vos van a axudar a estudiar. Son os seguintes. Primeiro, lembrade sempre, insisto moito, que o corazón que está no libro ou que tú vas a escribir na libreta ou que temos no encerado é un corazón que está mirando para ti. Polo tanto, está contrario a túa posición. Eh, segundo, o corazón está dividido en dúas mitades e o sangue por dentro non se comunica. Na mitad esquerda do corazón circula sempre a sangre oxigenada con oxígeno, mentras que na parte e dereita do corazón circula o sangue que leva dióxido de carbono. Sempre, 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 o sangue entra ás partes eh, superiores do corazón, ás aurículas, por as veas. As veas son os vasos sanguíneos que levan o sangue ao corazón. E sempre, sempre vai salir por as arterias que saen dos ventrículos. Lembramos de novo, temos catro cavidades no corazón, As dúas superiores son as aurículas e as dúas inferiores son os ventrículos. Cada aurícula e cada ventrículo, se si estamos na parte esquerda do corazón, comunicanse por unha válvula que se chama mitral. Se estamos na parte dereita, a aurícula, a cavidade superior, comunica ca inferior por a válvula tricúspide. O sangue sale do corazón polas arterias. Por a parte esquerda do corazón, por o ventrículo esquerdo, sale arteria aorta que eleva oxígeno a todas las partes del cuerpo, mientras que por la parte derecha sale arteria pulmonar que vaya a llevar dióxido de carbono a los pulmones. Pero eso vamos a explicar en otro en pequeño vídeo, que serían los circuitos mayor y e menor. Ahora simplemente intentad no libro, seguir los consejos que vos doy y e después en la clase pues comentaremos todas las dudas que vos surjan. existen outras válvulas que regulan a salida do sangre polas arterias, que as vamos chamar válvulas semilunares. De momento, neste vídeo, non vamos a explicar nada máis. Eses pequenos trucos para estudiar as catro cavidades do corazón, saber por que parte do corazón circula a sangre con oxígeno e por que parte circula a sangre con dióxido de carbono, Como siempre, los vasos sanguíneos que elevamos sangre o corazón son las veas y e como siempre, los vasos sanguíneos que retiramos sangre del corazón son las arterias. Seguimos, eh, ahora solo queda que vos esprocedes, aficionado de vos, no de bucho, estudiar las partes.